hoxe chegou o Kevin coas notas. E sabedes que? Suspendeunas todas. Nada novo baixo o sol, Malo é que desta vez a Elvira meteuse na cabeza que o temos que sacar da escola e metelo a aprender un oficio. Deixar a escola? Por qué? Claro, home, porque a escola está sobrevalorada, home. A escola non ves que vale pos chapóns eses que se refuxen nos libros todo o día, así, Pitágoras, porque lle teñen medo á vida. Pero tías como min, tías como a papá, un home arroutado, un home de acción. Vale, perfecto. E que fago? Pois está claro, aprender un oficio. Que oficio? Bueno, carallo, non habrá oficios por aí adiante. Calquera, que sei, por exemplo, panadeiro mismo, panadeiro, Con lambón que es ti. Todo o día traballando na de Ignacio, pois mira, fartaba hasta croissants, arrosca, bizcachón, abrazo de gitano. Non sei, papá. É que os panadeiros traballan de noite e eu esa hora ando no botellón. Claro, pois... Eu que sei, miramos calquera outra cousa que non sexa compatible co teu hobby, pois... Xa está, dependente co chino yun, O artículo oriental é o que traballa, vai ser o futuro. Non sei, papá. A ver, que eu non son chino. E tampouco sei falar chino. E tampouco sei o que ten esa xente na cabeza. Non lle falta razón, Meterse neses negocios dos chinos é como marchar á emigración, pero sen sair de lameiro. A ver, vámoslo enfocar desde outro punto de vista. A ti en que che gustaría traballar, neno? Home, a min gustaríame ser piloto de Fórmula 1. Carallo, xa, pero é que ti és de cu gordo, anchote, e eses coches son moi estreitiños, home. Bueno, non pasa nada, habería que modificar os prototipos para que me colles o cu, pero xa está, non? Sí. Pero mira unha cousa, xa que te gusta tanto o mundo do motor, pois tamén é cuestión de falar con Tedín ou do lavado en gras. E vas con el de aprendixe, punto, ali has estar rodeado de coches todo o día. Sí, ou tamén podería vender cleaners nos semáforos. Así tamén estaría rodeado de coches todos os días. Xa, pero, home, entre piloto de Fórmula 1 e vendedor de cleaners nos semáforos hai outras opcións intermedias, Eu que sei, por exemplo, tractorista, Ti imaginaste por Santa Comba adiante cun aparato, un bicho criminal, un Kubota T8000 de 670 cabalos veña a meter gume. Non sei, papá. Vender clines montado nun tractor, a verdade é que é un pouco raro, Ao final, dixenlle que meditase con calma o que quería ser na vida. E, para a nosa sorpresa, ao día seguinte xa o tiña meditado. Vou ser músico. Músico de que, idiota, se non sabes tocar nada? Como que non sei, sin tocar a flauta. Mira. A iso chamas de ti tocar? Vouche meter a flauta por... Calma. Estamos dialogando, entendes? Mira, Kevin, eu da flauta entendo e aprobo, pero que pinta Trotsky en todo isto? Pois, ainda non o teño moi claro, pero é que todos os que tocan a flauta na rúa teñen un can, e aí está Trotsky. Bueno, pois vou traballar, vou ir a hoxe tócame ir á feira. E se me queredes ver como actúo, pois vou estar ali na esquina da tenda de Carmucha, vale? Ni se che ocorra poñerte onde Carmucha para poñerme en ridículo a min, Niño, tranquila, muller. O rapaz ten que buscar o seu sitio no mundo, Deixa que cometa os seus propios erros. Non pasa nada. Cando Kevin vexe que non saca un peso con esa carallada da frauta, xa verás como se lle quita esa estremonía da cabeza. E toquei esta e moitas máis, E foi guai, porque fixeme amigo duns zamoranos que facían uns trucos de cartas flipantes, Ai, Monchiño, que se nos foi xuntar cos trileros zamoranos. Mira unha cousa, Kevin José. De cartos que? Porque non vai ser todo o día andar de jarana por aí cos zamoranos. O traballo é para gañar un sustento, non é... Bueno, como era o primeiro día, pois a verdade é que traballei de balde. Era por gañar meus clientes e eso xa sabedes, non? Pero Trotsky sí que cobrou, Fixades. Que pasada, Bueno, pois onde vas non vai a pensar que o estou timando, Que vergonza o noso fillo convertido nun moinante, pedindo esmola pola rúa. Ai. Que tan amiga é do melodrama, meu. Dicir que o noso Kevin é un mendigo.
Moncho, é peor que un mendigo. É un hippie, un antisistema, un perro flauta. Non piden pola necesidade de pedir, senón polo vicio de andar pagando os porros, entendes? Empezan fumando cocaína e terminan meténdose tirulín. Pero que é a moda, Anselmo? A chavalada da agora é así. Son ruins e cativeiros. Que ímos facer? Que imos facer mucho dicir eu. Imos coller o perturbado de Kevin. Imos darlle unha boa malleira. Despois pechámolo no fallado e non o deixamos salir hasta que se lle quite o vicio de ser perro flauta. Ás veces non está de máis pedir unha segunda opinión. Voche decir o que penso. Non me gusta nada a palabra perro flauta. Entendes? Parece un castelanismo innecesario. Me propoño cambiala por frautacán. Que vos parece? A mí pareceme moito máis galego. Frautacán é hasta máis elegante, non? Que soa como a D'Artacán e los tres mosqueperros. Cala a boca, payasos. E centrados. O non meu de menos. A min o que me preocupa é que carallo facer con Kevin. Vou facer unha chamada. Ferrín, Solino, mira, quería che facer unha consulta. Vos tedes algún termo para sustituir a palabra perroflauta? Como músico da rúa. Xa che anda chivando ribas por detrás. Vamos a ver, como vas a meter as charangas, as bandas de música e os hippies da flauta no mesmo saco, carallo? O malo de pedir consello na de Puscas é que ás veces xéranse debates que nos distraen un pouco do tema inicial da cuestión. Mira, Ferrín, vouche dicir unha cousa. Para min que moitas das palabras inventas ti. Lino, por que non vas atrás aí e seguir que a discusión? Fai favor, ou vai tomar por saco un pouco. Filisteo, tío! Caralho! Venga, me estás en alta, vai a merda, oye, por favor. Puscas, e ti que opinas de todo isto? Eu creo que vai ter complicado. Por da academia somos inmobilistas. Non falo deso. Falo de que o meu Kevin se metera a perro flauta, Que fago con el? Iso, matalo. Tens que matalo, porque un fillo así é unha vergonza para a familia, entende? E outra cousa, por favor, non digas perro flauta, di frautacán. Porque temos que apoiar a Lino nesta cruzada contra os académicos, entende? Ni no vou pechar no fallado, ni no vou matar. Agora, unha malleira ben dada para quitarlle toda esa tontería da cabeza non lle vina mal. Pero, mira, por favor, pejarlle ao teu fillo por intentar gañar un peso, por intentar gañarse a vida. Iso non é gañar a vida. Iso é andar polo mundo desnortado e sen rumbo. Sabes o que tal saíu de min a carmucha na perruquería? Que vergonza me fixo pasar por ter un fillo hippie e porrero. Pero, vale, mira, o que te digo, vale? Se queres zoupalle ti e punto. Eu non. Ti. Eu? Por que eu? Porque fuches ti quen lle meteu esa idea na cabeza de andar polo mundo así. Fuches ti. Pero se foi ela que decidiu sacalo da escola e poñelo a traballar. Mira, e hoxe aprendí unha canción nova, queres la escoitar? No, Kevin, mira unha cousa. Vas ter que deixar isto da frauta, por favor. O qué? Sí, mañá mesmo empezas de aprendiz de peón de obra con Pacucho da Choupana. Iso non, eu son un artista da rúa, un espírito libre, verdad que sí, Trotsky? Mira, antes morto, que ser un peón deses que está contra a xigarabata toda a vida encerrado nun despacho, asinando cheques, Ou moito cambiou o conto, ou Kevin ten unha idea un pouco confusa do que é un peón de obra. Pero, a ver, Kevin, non ves que isto teu non é un oficio, home? Tens que buscar algo que che dea cartos para vivir. Pero si eu gaño cartos, papá. Mira, metende. Aí tes, cartos, mira, cartos. Aí tes. Está ben, pero isto non che chega para un aluguer, é máis para a comida, para as caralladas. Pero mira, toma, mira. Sacou 126 euros con 40 céntimos por romperlle a cabeza a xente que a fraude. Isto non é nada, que a mitad disto, papá, é de Trotsky, que non é todo meu, Pero como estás contando? Estás me dicindo que o can gana máis cartos por estar todo o día lambendo con na rúa que eu por estar rampendo lombo en suministros Anselmo? Pero isto non é nada, papá. Isto non é nada. Que se eu tivese un socio que me axudase a pasar a gorra mentre eu toco a flauta, sacaríamos o dobre. Ai! Non hai nada que pensar. Entón que pido así, non, co pucho e digo, a ver, unha limosniña para estes dous pobres. Papá, pero que pobres, que non somos mendigos, home. Logo que somos artistas. Entón pido unha axudilla para estes dous músicos. Papá, non ten nin idea, a cousa é así. A ver, jefe, unha monedilla para el músico.
pero monedilla, así en castelán. Claro, papá, para que vexa que somos profesionais. A ver, jefe, una monedilla para el músico. Pues moi ben, iso vale. Pois ala, de cabezas á feira de Carballo. Bueno, e cando saiba tú anai a de cartos que sacamos vai querer vir con nós facer caralladas co diablo. Poncho, falaches con nena para quitarlle da cabeza de ser perro flauta. Che, un respeto, de perro flauta nada, frauta can. Así é como o convences. Mala chispa te coma vestíndote ti de perro flauta. Pasados dous a cambiarvos e vestirvos de persona que vos parto a alma. Matarvos era pouco, Porreiros, lacatáns, perro flautas. Canto prexuizo. A Elvira podelle máis o que anda na boca da xente que é o carto. Que atraso. Que tan difícil é ser un espírito libre neste mundo atrasado e provinciano de laneiro. Una monedilla... Era visto. A maldición de Kevin. Queres máis churrasco que? Non! Non hai problema ningún, trae pa aquí. Veña. Levas uns días que non comes nada. ¡De que non quero nada! Por favor, O churrasco non se lle chama nada. Non cho consinto, o churrasco nesta casa é sagrado. Dixa mi dame igual, dixa de pan, xa está! Levas uns días con unha mala hostia, me parece Mourinho. Pero mira, a mí dame igual, dixa de pan, xa está! Ai, Monchiño, este rapaz non terá o mal da tía Braulia. Elvira referíase a un mal que se di que teñen na súa familia. En cada xeración hai un que tolea, empeza a berrar e acaba cometendo extremonías e crimes terribles. A última, unha tía segunda de Elvira que dis que matou a 10 persoas hai 50 anos. Galicia profunda, amigos. Sempre tiven medo porque sabía que podía chegar este día. Temos que facer algo porque vai acabar como a tía Braulia no garrote vil por unha injusticia. Muller, matou a 10 persoas dunha mesma familia porque dis que a miraban mal. 9. E da última non toparon nunca o corpo, Porque dis que a comigo. Iso son faladurías da xente, non está demostrado, E a número 8 non a matou ela, morreu co susto, que pasa que lla meteron na conta. Unha injustiza. Sí, unha injustiza de carallo. A tía Braulia era mala como o demo. Tampouco hai por que ser tan exagerados, Ademais, Kevin non tiña por que telo mal ese da familia. Que va? Polo que me dis, ten todos os síntomas dos psicoquiles. Irritabilidade, obsesión, porque o teu Kevin é moi obsesivo, Moncho. Eses berros, todo encaixa. Sí. Tens que facer algo con teu fillo, Moncho. Se che podo dar un consello, o mellor que podes facer é matalo. Matalo antes de que se convirta nun criminal. Como vou matar? Pois que é meu fillo, Pero para estas cosas non se pode andar con sensiblerías, hombre. O carallo, é que o psicoquiles acostuma a ser unha persoa moi inteligente. Bueno, perfecto, pois non hai problema. O meu Kevin non o chamou Dios polo camiño da inteligencia, ben o sabedes? Ai, sí, pero a mellor ten un gen especial para o mal. Ah, carallo. E o xen da maldade pode transmitirse de xeración en xeración, Home, acórdate, que a familia de Elvira, moi querida e moi respetada a Lameiro, sempre tivo criminais. Home, acordádevos que contan que a principios do século XX un da familia facía xablón con xente. Bueno, pero eran tempos de escaseza, coño, querería aforrar. Sí, tiña outro antepasado que envenenaba a xente con viño. Isto menos faz tío, aos poucos e ninguén che di nada. Pero, home, mira, o meu Kevin non ten nada que ver con todos eses dos que falades. A ver, Moncho, os indicios son os indicios. A verdad. Fainos caso, Moncho. O mellor que podes facer é sacrificalo, que ainda estás a tempo, sabes? Porque ainda é unha vergonza para a familia ter un criminal en serio, Ramón. Sabes? Estás a andar na boca da xente. Lino e Pusca son uns tarados. Sempre o foron, Menos mal que en Lameiro tamén hai xentiña con algo máis de sentido. Como vou matar o fillo? Ten razón, Moncho. É inconcebible. Eu teño unha solución mellor. Un sicario portugués. Por 2000 euros matache o rapaz e polo mesmo precio desfaixe no corpo. Non me respondes agora. Pensa con calma. Xa me chamarás. E di tú. Outra vaca no millo.
O que teño que facer é falar con el, e xa está. É que, co paso do tempo e o roce, non me digades por qué, pero ao final aos fillos collesles cariño. Que bien, non sei que tes, home, que tes, que tú e nai máis eu estamos preocupados por ti, criatura. Isto é moi serio. É algo que teño dentro, non podo deixar sair. Ti non o entendes. Se non entendo, claro, non entendo. Se non me dis que vou entender. A ver, intenta calmarte, intenta calmarte. Que non podo calmarme. É algo que teño dentro, non podo deixar sair. Ti non o entendes. Isto non pode seguir así, Moncho. Non podemos deixar que ande por aí facendo mal. Que queres? Que o matemos? Non, matalo non, pero levalo a un psiquiatra que lle mire a cabeza. Bueno, mira, xa lle pasará. Estas son cousas de idade e ao final pasan. Non pode vivir así. Estate tranquilo. Mañá mesmo levo ao psiquiátrico dos Xallas e que lle poñan unha camisa de forza. Xa estábamos na boca da xente e ainda por riba agora un asasino en serie. Como faltaba? Bueno, o caso é que había que amañalo como fose canto antes. Pois repasémolo o plan, a ver, unha vez máis. Vas por Kevin á saída do instituto. Cóllelo, mételo no coche e dixe que vas levar o botellón. E de cabezas para Conxo. A ver se non lo curan dunha vez. E se non, que queden ali con el, que carallo. Pero que lle pasa a Kevin? Ai, mira, pensamos que vai cometer un crime, unha extramonía. Na miña familia hai varios casos de asasinos e pensamos que Kevin ten os mesmos síntomas. Se nós queremos evitalo, por eso ímos internar. Bueno, os meus amigos son máis partidarios de matalo. Non somos tan drásticos, Pero que síntomas ten? Calo, está moi extraño, moi raro, e ten moi mal humor. Está todo o día berrando. Uah! Uah! Di que ten algo dentro e non o dá quitado, meu home. Sufro moito. Pero é iso. No meu país, en Transilvania, iso pasa ya moita xente. É normal que este de mal humor. Pero eu tiño un remedio casero. Vou non facer. E trouxe unha pócima que dis que en Transilvania funciona sempre. Debe de ser eu que sei, unha cousa antivampírica. Bueno, mira, por probar tampouco perdía nada. Que, total, a matalo sempre hai tempo. Toma isto, Ramona dixo... Sí, Ramona dixo que os seus efectos eran isofatos. Non, o que quero é sacar o que teño dentro. Pero ti toma, home, que mal che fai, prova. Non quero, de verdade, que primeiro necesito botalo fora. Ti toma, non perdes nada. Se o toman os transilvanos, que eles destas cousas saben. Non quero nada, de verdade. Jarra por aí, jarra por aí. Non. Pero que me deches? Increíble. A maxia transilvana funcionaba, carallo. E claro, quereredes saber a explicación do que lle pasaba a Kevin, non? Normal. Pero que che fixo, Kevinciño? Notaches que che saían os espíritus? Bueno, algo parecido, pero así todo disparado polo cu. Carallo para os espíritus. Sí, é que a verdade é que levaba unha semana estreñido e... Non sabedes o aliviado que quedei, Abriría la ventana. Agora o único que faltaba era darlle as grazas a Ramona por salvar o noso fillo. Que tan lista é a cultura transilvana. Ai, Ramón, e como soubeches ti que o que tiña Kevin é que estaba estreñido? Tiveche unha gran idea dándolle un laxante, O que, un laxante? Sí. Non sei que é laxante. É o que lle tiene pócima para botar demos do corazón. No meu país, en Transilvania, en concreto, no meu povo, moita xente sufre e tendemos no corazón e toma pócima que eu fiz. Mira, tía de problemas que ian a evitar na familia de Elvira con esa brebaxe. A tía Braulia seguro que se libraba do garrote vil. Quen sabe, se cadra ou a mellor en Transilvania son tan estreñidos e iso é o que os leva a facelo mal. Que non